Hola, eu son Patricia do Departamento de Comunicación do Museo de Pontevedra. Cando organizamos unha exposición ou unha actividade queremos que todo o mundo saiba para que poda participar. E para iso temos lo que comunicar, é dicir, temos lo que contar para que se entere o maior número de persoas posible. E como facemos? Pois fundamentalmente de dúas maneiras. Por unha banda enviamos unha nota de prensa aos medios de comunicación, xa sabes, aos xornais, ás radios, ás televisións. E por outra empregamos as nosas propias canles. A nosa web, a web da Deputación, as redes sociais. Nesta ocasión, para anunciar que ides protagonizar unha exposición, farémolo da mesma maneira, pero coa vosa axuda. Nos xa remitimos unha nota de prensa aos medios de comunicación e tamén está colgada na nosa web e na web da Deputación. Vos teredes lo que contar no Facebook, pero para iso necesitades un elemento que é fundamental nunha mostra, o cartel. Tedes que deseñar un cartel que inclúa os principais datos da exposición. O título, xogo, leo e debuxo na casa. A data e a hora da inauguración, sábado ás 6 da tarde. O logo do museo, deixo o logo aquí abaixo nun comentario para que o teñades como referencia. E o voso propio logo. Unha vez que teñades deseñado o cartel, facedes unha foto e subídelo no Facebook dun adulto utilizando o cancelo Eu son o Museo de Pontevedra. E mañá, Fátima, a coordinadora de exposicións do Museo de Pontevedra, contarávos máis cousas. Prestade atención.